A pandemia está a restar visibilidade á violencia machista. Desde a Marcha Mundial das Mulleres fan un chamamento a encher as rúas o vindeiro día 25 como feministas para poñer por riba da mesa e na axenda política, institucional e social esa denuncia. Acusan o Concello de Ourense de ter atopado na pandemia a excusa perfecta para devolver as mulleres á esfera do íntimo e do doméstico. Non podemos permitir que isto suceda. Está claro que o desmantelamento dos servizos de igualdade que se levan a cabo dende o Concello pois xa leva varios anos e neste caso, pois este ano teñen o argumento ideal para decir que non poden facer nada, e que non poden facer nada por responsabilidade institucional. Bueno, pois esa responsabilidade institucional onde a teñen que amosar é xustamente en todo o contrario, en poñer servizos para as mulleres, para as crianzas que están sufrindo violencia de xénero, violencias machistas, e non todo o contrario, non deixando de atender a estas mulleres, anulando servizos presenciais. Necesitamos que eses servizos estén aí e máis que nunca, porque somos conscientes de que as mulleres neste contexto están sufrindo a violencia de xeito moito máis extremo, porque a sufren soas nas súas casas, estando expostas e desatendidas novamente polas institucións. Por iso convocan para o vindeiro día 25 unha manifestación que sairá ás 7 da tarde da subdelegación do Goberno para rematar na Praza Maior. Está claro que as medidas de responsabilidade e de prevención que se empregan, pois como empregamos na nosa vida. Cando cada unha de nós imos a traballar, que o que se nos permite prácticamente, penso que todas somos responsáveis e que levamos as nosas mascarillas, a distancia de seguridade e, novamente, aquí tenemos conta e, incluso antes da saída, haberá un grupo de mulleres que nos encargaremos de vixiar e de que todo transcurra de xeito seguro.